Hola, bo día. Bueno, pois veña, empezamos e rematamos, entón. Bueno, moi bons días a todos e moitísimas gracias por acudir a esta comparecencia dunha nova xunta de goberno que celebramos hoxe venres, que xa vos anticipo que a próxima semana, venres 17 de maio, pois non celebraremos a xunta de goberno e a intención é celebrala o martes da seguinte semana. No referente á xunta de goberno de hoxe, pois, decirvos que mobilizamos 2,8 millóns de euros en materia de turismo, mobilidade, enerxía e investimentos en concellos. Preto de 220.000 euros para unha plataforma digital e un asistente conversacional para a web Turismo Rías Baixas, no marco dun proxecto que é o Turis Ensai 2, máis de 410.000 euros para a transformación da estrada da provincial EP 5201 Arbo Cabeiras Barcela, 500.000 para poñer en marcha a Oficina de Transformación Comunitaria da provincia e 1,7 millóns do plan máis provincia para que 9 concellos realicen investimentos ao beiro da liña 1. E comezamos a facémolo por turismo. Neste ámbito traigo novas con respecto ao proxecto Tourist Inside 2, financiado con fondos europeos e co que estamos a transformar a provincia como destino turístico intelixente. E que anunciamos? Pois anunciamos que acabamos de aprobar o expediente para dotar dun asistente conversacional intelixente á web Turismo Rías Baixas cun orzamento de 217.000 euros. O mundo, sabedes que está evolucionando moi rapidamente e nós non queremos quedar atrás, non queremos dar ningún paso atrás. Por iso, con esta iniciativa, o que facemos é sumarnos ás vanguardas, ás tecnoloxías e introducir a intelixencia artificial na xestión do turismo. Así que o que imos a contar é cun asistente conversacional, cun chatbot intelixente que aproveita os fluxos de datos e que proporcionará ás persoas interesadas información de moito interese e que dé a resposta a todas as preguntas que poidan ter. Deste xeito, imos poñer en marcha un proceso que implicará a creación dunha estrutura de almacenaxe, xestión e análise de datos que se vai a sincronizar ca información existente para logo poder interpretar esos datos e dar así respostas ás demandas dos viaxeiros, logrando unha información moito máis personalizada e un turismo diferenciador que é un elemento clave. Como saben, a nosa vontade é avanzar na transformación do sector turístico desta provincia e deste xeito. A próxima semana comenzamos en Vilanova cas mesas de traballo nas que chamamos a unha participación masiva do sector a efectos de contribuir á elaboración da estrategia que estamos a realizar, a estrategia de turismo, que queremos que sexa a estrategia de todos. E hoxe, con esta nova aplicación de intelixencia artificial, damos un paso máis que nos ven a confirmar que avanzamos para que todo o mundo veña a coñecer e poida vivir 100% experiencias Rías Baixas. E seguimos e facémolo con infraestructuras. Tal como lle adiantei ao seu alcalde esta semana, aprobamos un convenio con o Concello de Arbo para a mellora da mobilidade peonil nun treito da estrada provincial antiga, que é a EP 5201 Arbo Cabeiras Barcela, na contorna da igrexa de San Sebastián de Cabeiras, cun orzamento de 416.000 euros. É unha actuación que vai a ser financiada ao 100% pola Diputación. No marco dese convenio, que implica unha achega da Deputación do 80% e do Concello de Arbo do 20%, esa aportación municipal botou man dos fondos máis provincia e, polo tanto, insisto, eses 83.000 euros que lle corresponderían pagar ao Concello son tamén da Diputación. En que vai a consistir esta actuación? O que se vai a realizar é a reordinación, a mellora da contorna dos espazos públicos no ámbito da igrexa e do campo da festa, e inclúese tamén o acceso dos dous viais que hai para estes equipamentos. A actuación abarca un treito de 268 metros, no que se vai a renovar o pavimento e tamén mellorar os sistemas de drenaxe das augas pluviais, a iluminación, o abastecemento, todo o que ten que ver con canalizacións de telefonía e electricidade. E trátase dunha
actuación importante que vai a mellorar un espazo singular no Concello de Arbo e que vai a beneficiar a todos os veciños, xa que, na actualidade, a plataforma está moi irregular e os espazos para os peóns pois non son os máis axeitados, o que xera situacións de risco para os mesmos. E aquí pois, é outra mostra máis de que seguimos avanzando en transformar os viais provinciais co fin de alongar a súa vida, proporcionar seguridade para os peóns e tamén de ter que evitar obras maiores. E digo isto último porque se me ven á cabeza o que está pasando cas estradas de titularidade nacional, porque se tomaran como exemplo a Deputación, pois se darían conta que os problemas non se solucionan deixándoos pasar no tempo e non actuando e facendo as labores necesarias de mantemento e conservación, algo que, xa digo, foi ausente moitos anos dese mantemento e conservación das estradas nacionais. Así que, xa digo isto, o Ministerio que tome nota e como exemplo o que fai a Deputación de Pontevedra nos seus viais. Seguimos falando de equipamentos públicos, neste caso. En concreto, quero informarvos dos avances que estamos a realizar en canto a más renovables. A Oficina de Transformación Comunitaria de apoio ás comunidades enerxéticas da nosa provincia, algo do que xa falamos en algunha ocasión máis, e hoxe aprobamos o expediente para contratar a súa posta en marcha e xestión, cunha actuación cun orzamento base próximo aos 500.000 euros. Con máis renovables, que tirá a sede no viveiro de empresas de Barro e que vai a contar con oficinas itinerantes, o que queremos é fomentar e impulsar a creación e desenvolvemento de comunidades enerxéticas en todas as comarcas das provincias e dando prioridade a todas as comarcas que abarcan o medio rural, en especial os concellos que son reto demográfico. E deste xeito, hoxe arranca o proceso para contratar a unha empresa que se encargará, entre outras cuestións, de levar a cabo as tarefas de asesoramento e asistencia técnica ás entidades interesadas, de poñer en marcha a rede de comunidades enerxéticas e un observatorio provincial, de elaborar os estudos e informes especializados, de formar tamén o persoal e logo de promover dúas xornadas anuais, unha este ano e outra no 2025 para expoñer os casos de éxitos e tamén os retos que afrontar, así como tamén organizar un congreso provincial de comunidades enerxéticas no 2025. En definitiva, seguimos avanzando en transformar a nosa provincia, apostando por un modelo sostible e eficiente e sempre tendendo pontes cos concellos e con todo o tecido asociativo da provincia. E rematámolo como dentro dos horas da Xunta de Goberno, como facemos sempre, nas referencias ao Plan Máis Provincia, onde hoxe aprobamos 1,7 millóns de euros para 9 concellos. Son a Estrada, As Neves, Caldas de Reis, Nigrán, o Porriño, o Rosal, Ponteareas, Salvaterra de Miño e Sanxenxo. Como sempre, vos trasladamos nas notas de prensa ao detalle cada unha dos investimentos a realizar nestes 9 concellos e con carácter xeral inclúen obras en estradas de saneamento, de mobilidade peonil, acondicionamento de espazos, urbanizacións e tamén, porque isto xa sabedes que é un clásico, nas xuntas de goberno instalacións deportivas, onde ascenden case a 200.000 euros actuacións a realizar no Concello das Neves e en Salvaterra. No que vai de ano, mobilizamos xa case 25 millóns de euros do Plan Máis Provincia, un plan pensado para os concellos de menor de 50.000 habitantes e que é o máis alto da historia da Deputación. E agora, un par de cuestións fora dos asuntos a tratar na Xunta de Goberno, e o primeiro deles que ten que ver ca axenda da Diputación, que terá dous actos importantes a próxima semana. O primeiro deles será o mércoles, no Centro Príncipe Felipe, ás 11 da mañán, e vai a ser a entrega de premios do concurso escolar E ti que pensas da igualdade. E ali temos previsto que se darán cita 300 rapaces de educación infantil, secundaria, FP
e Educación Especial nunha gala con actuacións, pero que tamén ten unha mensaxe creativa, pero rotunda, que é dicir basta xa a violencia de xénero e dicir un sí rotundo á igualdade. E outro dos actos será o xoves, será unha sexta edición da xornada Turistic que terá lugar no Concello de Baiona. E aí trátase nun acto que xa moitos de vós coñecedes e que consiste nun encontro de referencia para o sector turístico da provincia, na que os expertos nos falarán da necesidade de incorporar a novas tecnoloxías ao modelo de turismo para ter un turismo máis moderno, máis competitivo e adaptado aos novos tempos. Estas xornadas se poden seguir ben de modo presencial ou a través da nosa canle de YouTube. E, por último, fora tamén da Xunta de Goberno, hoxe nos levantábamos cunha nova na prensa que é o enésimo desprezo que a provincia de Pontevedra ven a sufrir por parte do Ministerio de Transportes do Goberno. Temos o retraso da chegada dos trens abril á provincia, que ademais serán os segundos máis lentos de toda a rede. Temos as obras de Peinador, que entendo que cando hai obras nunca é o mellor momento, pero xusto cando se celebran eventos internacionais como é a Feira Navalia, non parece que sexa o mellor mes para realizar esas obras. Cando temos as 11 estradas de titularidade estatal nun estado lamentable, que nada sabemos de obras para o seu mantemento e conservación, unha reivindicación que estamos abandeirando desde a Diputación. Agora coñecemos informacións de que o Goberno descarta a autovía entre Pontevedra e Ourense con ramal a Lalín, alegando que hai outros itinerarios. Entre outros itinerarios, nos encontramos que un deles é a Nacional 541, na que vivimos o accidente de noite boa do 22 e constantes sinistros. Como isto, ademais, é algo que sempre nos lembran os alcaldes da provincia de Pontevedra e Ourense a través do Pacto de Pedre, eu desde a Diputación de Pontevedra quero instar ao Ministerio de Transportes a que aclare se este proxecto se garda definitivamente no Queixón, que é clave para mellorar as comunicacións da nosa provincia. A verdade é que agardo resposta deste Ministerio, toda vez que a súa fronte hai unha persona moi locuaz e sempre dando resposta a todas e cada unha das cuestións que se lle plantexa, aínda que sexa por Twitter. Pola miña parte, nada máis que comentarvos, e quedo á espera se tedes algún tipo de pregunta, gustosamente vos respondo. Sí, aquí se ve que logo de toda o que comentaba, a bandeirar esa mellora que é evidente que demandamos nas 11 estradas de titularidade nacional, os máis de 300 kilómetros, a reacción que está tendo o Goberno de España é intentar facendo anuncios, que xa pasou ca Nacional 541, que son migajas. E con migajas non se solucionan os problemas da rede viaria. Arrenxando a ponte de Pedra, onde foi o fatídico accidente, non solucionas todos os kilómetros da estrada 541. Non queremos parches, non queremos remendos, queremos actuacións integrais das estradas nacionais. Ben, se non hai máis nada, nos vemos o 18, 19, 20 e 21 de maio. Que? Por que? O 17 non hai